Xa mesturamos hobby e talento, pois isto xa é unha cousa increíble, porque todo o que facemos con gusto sainos de por sí mellor. Iso saben moi ben unhas mulleres en Mos que fan da costura do seu hobby un acontecemento semanal. Así que hoxe aprendemos a coser en Hora Galega, ou reaprendemos, porque o de toda a vida volta a ser tendencia. Ai, pero que cousas tan bonitas. Isto interésame a min, Flori. E interésame moitísimo aprender costura. Que ben. Estou no sitio adecuado, verdad? Estás no sitio adecuado. Encantada de que viñeses. Estás no curso de tempo de lecer de costura do Concello de Mos. Pois levamos, porque collemos cantos cursos collen de tempo de lecer, todos os apañámonos. Cando empezaches, Flori, de mestra aquí? Aquí en Torroso. Hai 2 anos ou 3 ou así. 4 xa. Ai, o tempo pasa. Eu non me dedicaba a isto, pero era a miña paixón. Miña nai era modista, eu andaba coas telas, facía os traxes das monecas. Aquí, por exemplo, que cousas faces? Mira, ali temos a Isabel, que está cortando unha blusa. Ten o patrón encima, temos aquí a Lucía, que está facendo un chaleco de... Un chaleco? Un chaleco destes así gordiño. Temos a Madalena facendo un abrigo tamén. A Sonia, que Sonia xa está coa temporada de verán. E ti por que comezaches a vir aquí a coser? Porque unha xa me gustaba e agora que teño tempo de ocio, pois sigo. E xa conseguiches facer algo? Sí, esta falda que llevo posta. O sea, en 2 meses xa podo facerme unha saia? Sí. Unha das cousas máis bonitas, imagino, que é poder escoller e facer a túa propia roupa, non? Pois sí, por suposto. E sobre todo cando vas aos comercios, miras e dices, pois eso fago, eu non o compro. Que estás a facer ahora, Isabel? Pasando a roleta para marcar polo outro lado. Para que me quede marcada a prenda polo outro lado. Moito me queda por aprender. Ti crees que darei feito? Dar. Tamén te llevo, jor de bella. Eu estou facendo aquí un conjunto, unha falda e un chaleco que lle estou dando a volta porque o cosemos polo revés. Porque aquí pasádelo moi ben. E agora pasamos ben, teño moi boas compañeiras e moi ben. Eu levo un mes solo. Uns meses? Sí. E que tal o estás pasando? Ai, ben, sí. Podo probarcho? Non vas poder, Isaura, por favor, a ver. Como vedes, compañeiros? Monísimo. Monísima. Así. Perdón. Que día podo levar isto? Estas maravillas que fas ti? Cando vayas a luar ou así. É moi de luar isto. E ata facedes desfiles? Sí, facemos un desfile a fin de curso. Ui, e vos desfilades? Sí. Eu sabrá que desfilar ou que? Facemos unha festa de fin de curso, sei o que. Eu apunto, ti non te apuntas? Bueno, se fai falta. Damas e cabaleiros, quentiña do Hora Galega, presentamos-vos a Pasarela Internacional de Moda de Torroso. Pero que maravilla de pasarela. 8:17 minutos, xa falamos de costura, xa falamos de ler, xa falamos de deporte e agora imos falar de outra afección que tamén ten moitos seguidores. Falamos do coleccionismo. Desta volta falamos do coleccionismo de motos clásicas, auténticas xoias que se reúnen esta fin de semana no mercado e exposición de motos